Buenas tardes a todos. Bienvenidos a esta segunda sesión de la actividad de los martes de la Academia. Como sabéis, hoy la temática se centra en la evolución do arboredo e das cortas de madeira no Monte Galego, con una especial incidencia se va a tratar sobre el eucalipto, muy de actualidad debido a lo del proyecto Altri. Bueno, el ponente va a ser, como sabéis, el académico Antonio Rigueiro Rodríguez, que es catedrático del Departamento de Producción Vegetal y Proyectos de Ingeniería de la Universidad de Santiago y es presidente de la Asociación Forestal de Galicia. Antes de darle la palabra, exponer de una manera muy breve su currículum vitae, sobre todo para la gente que no es de la academia, y además esta sesión queda grabada, entonces es interesante pues la presentación. Bueno, Antonio Rigueiro es especialista en sistemas agroforestales, sistemas silvopastorales y botánica forestal, micología, árboles senlleiros, etcétera. Acredita una extensa trayectoria científica, es director de 20 tesis de doctorado, investigador principal de numerosos proyectos, autor de un extenso número de artículos, libros, capítulos de libros y una gran cantidad de procendis en congresos internacionales. También tiene una gran labor de gestión, fue subdirector general de Universidades e Investigación de la Consellería de Educación y Ordenación Universitaria de la Xunta de Galicia, subdirector y director de la Escuela Técnica Superior de Ingenieros Agrónomos de la USC, director de la Escuela Politécnica Superior también de la Universidad de Santiago, director del Departamento de Producción Vegetal de la USC y dirigió durante 14 años la Estación Científica de Caurel de la Universidad de Santiago. También me gustaría destacar que recibió el premio Luis Porteiro Garea en el 2021, que reconoce el esfuerzo de personas con la idea de incentivar la normalización lingüística del galego en la universidad. Bueno, cuando quieras, Antonio. Boa tarde. Muchas gracias, Alicia, por la amable presentación. Muchas gracias a todas e a todos pola vosa asistencia. Vou falar dun tema ao que teño dedicado moita atención, polo menos moito tempo, non sei se con moito acerto ou pouco, pero o tempo sí que lle dediquei e lle sigo dedicando, non? Que é o sector forestal, non? Centrándome especialmente no que é a cobertura arbórea de Galicia, dos montes galegos, e tamén a importancia do sector forestal desde o punto de vista da produción de madeira, da corta de madeira nos nosos montes. Espero non alongarme moito porque imagínome que é un tema do que se dirá debate, non? Estar o eucalipto polo medio, está o proxecto Gama, da empresa portuguesa Altri, tamén no Candeleiro. Vou intentar facer unha proxección, non sei a ver se a veces. Eu quería comezar dicindo que o tapiz vegetal, a cobertura vegetal de calquer territorio, e, polo tanto, tamén dos montes galegos, está directamente relacionada co clima dese territorio. Entón, o que hoxe Galicia, a través de restos fósiles, sábese que hai varios millóns de anos, hai uns 60 millóns de anos, ao final da que antes se chamaba era terciaria, pois tivo un clima similar ao tropical ou subtropical actuais. E entonces aquí vivían especies como palmeiras, de forma natural, me estou referindo, como palmeiras, fentos arbóreos, bosques de laurisilva, similares aos que temos actualmente, por exemplo, no Parque Nacional de Garajonai, na illa da Gomera. Todavía nos que están algúns restos, algúnas testemunhas vivindo desa época, por exemplo, o Crono lusitanica, que é unha especie típica da laurisilva canaria, que temos algunha representación moi escasa aquí en Galicia.
É un fento arbóreo do Parque Natural das Fragas do Eume, e tamén na Serra da Capelada, a Culcita macrocarpa, un fento que chega a desenvolver un tronco de entre medio metro e 1 metro, e unhas frondes, unhas follas de hasta 2,5 metros de longitude, que chegou aos nosos días porque vive acantoada pois nese parque natural, cerca do mar, unhas temperaturas suaves, cerquiña de regatos, con humedade ambiental constante. Non? É dicir, que é un escenario de paisaxe do que hoxe Galicia pois totalmente moi diferente do actual. Se nos acercamos un poquinho máis no tempo, despois da última glaciación do Cuaternario, hai entre 10 e 12.000 anos, que realmente, pois na escala xeolóxica dos tempos, é como decir, pois hai uns minutos, pois en Galicia pois prácticamente non había vegetación arbórea, non había, como facía moito frío, pois o que había eran grandes pradeiras, algún bidueiro, algún piñeiro silvestre, según os registros fósiles que se foron encontrando. Non? Pensaredes, cando se instalou en Galicia entón esa vegetación que hoxe consideramos bosque natural, non, de carballos, freixos, castiñeiros, bidueiros, etc. Pois estímase que no Neolítico hai uns 5.000 ou 6.000 anos, é dicir que pois hai moi pouco tempo, non? Inda que a nós nos parece que eso é algo que estivo sempre, que sempre foi a vegetación natural de Galicia. É de supoñer que durante algún tempo pois en Galicia foron moi abundantes, non, ese tipo de bosques, pero logo os humanos pois foronnos transformando, destruindo, cando manexando o lume para necesitar extensións para cultivos, cando se domesticaron as plantas na agricultura, se domesticaron os animais, non, na gandeiría. Así foi, para non determe máis nesta historia, se chegámonos, por exemplo, ao século, a comezos do século pasado, do século XX. Claro, os bosques, a vegetación natural, pois tivo grandes transformacións, non? No século XX, gran parte de Galicia, hai testemunhas fotográficas e moitos arquivos, que prácticamente os montes estaban totalmente despoboados de árbores. Predominaban os rochedos, matogueiras. Hai datos do catastro do Marqués de Ensenada que nos di que no ano 1780, creo que era 1872, se non recordo mal, ou 1752, non, 1752, no século XVIII, pois que a provincia de Pontevedra tiña solamente un 5% da súa superficie coberta de árbores. E donde se conservaba algo máis de bosque natural, pois era, como é lógico, nas provincias orientais, en Lugo e Ourense, nas zonas máis montañosas. E isto era así, e seguiu sendo así nas primeiras décadas do século XX, porque, claro, o rural estaba moito máis poboado que está actualmente, non? E as prácticas da agricultura e da gandeiría pois tiñan un peso moi importante. E entonces o monte era como unha prolongación das terras agrarias, non? Do monte obtiñan os esquilmes, os estrumes, non? Para extraer as cortes, daí viña o esterco, o principal fonte de nutrientes para os cultivos. Tamén traían leñas, non? Para o fogar, utilizábanse tamén como lugares de pastoreo extensivo cando non producían os prados ou cando se deixaban para segar a erva, para facer a erva seca. Incluso se roturaban periódicamente zonas nas cavadas ou estivadas para cultivar cereal. O monte estaba moi aproveitado tamén, casi como un pouco menos, pero era como terra agrícola, como un complemento non das terras agrícolas. Por iso, que o escenario que temos hoxe en Galicia de paisaxe vegetal no monte, de arboredo no monte, se foi instalando en tempos relativamente recentes, non hai milleiros de anos que temos esa paisaxe. A nosa paisaxe foi mudando de forma espectacular a partir dos anos 40, 50 do século pasado, cando o goberno pois deseñou un plan de poboación forestal de España, que tivo unha incidencia moi importante en Galicia. O primeiro
pois utilizáronse fundamentalmente piñeiros, sobre todo o piñeiro do país, o Pinus pinaster, que é unha especie que non se considera autóctona en Galicia, o que temos actualmente, non considerase que deriva da repoblación forestal, pero é unha especie que viviu silvestre en Galicia no pasado. Non? E tamén se utilizou o piñeiro insigne, o Pinus radiata, que é unha especie americana, de orixe americana. E a partir dos anos 50-60 pois foi cando empezou a espallarse o eucalipto en Galicia tamén. É dicir, que son introducións relativamente cercanas, no tempo. Non? E iso foi que, pouco a pouco, a paisaxe forestal galega foi evolucionando hacia o que hoxe temos. Bueno, este cadro reflexa un pouquiño a situación da propiedade forestal galega, non? Porque o sector forestal galego, que é moi importante desde o punto de vista da superficie que ocupa, porque 2 millóns de hectáreas de Galicia, 2/3 partes do noso territorio é monte. E ademais, pois, a produción forestal galega... Ahora sí. Que pasou? No veía en el cuadro. Es que hay un retraso. Un poquillo máis... Se ve. No. Ahora sí, ahora sí. Ese ahora. Sí. Que vai un poquinho... Que va con sí. Bueno, pois, a pesar de que temos un sector forestal moi importante en Galicia, se non lembro mal, é a novena rexión europea, non? Desde o punto de vista da produción forestal, non? E da importancia da industria forestal. Pois producimos o 50%, a metade da madeira que se corta anualmente en Galicia, e como vos comentaba, pois 2/3 partes do territorio galego é monte. Pero non podemos negar que temos algunhas debilidades, que temos algunhas eivas. Non? Unha delas pois é a estrutura da propiedade forestal. Aí vemos nese cadro que temos aproximadamente 1,5 millón de superficie de arboredo, algo máis de medio millón de hectáreas de mato, de matogueira, e en total pois eses 2 millóns de hectáreas que eu antes vos comentaba. Non? Ya vedes que unha superficie importante de arboredo e de mato é de particulares, é dicir, é de familias. Estímase que en Galicia pois, hai unhas 450 familias propietarias de monte, de parcelas de monte, de terras de monte. E logo temos en Galicia uns 3.000 montes veciñais en mancomún. Os montes veciñais en mancomún son propiedades forestais colectivas. Son montes xeralmente de unha superficie bastante grande, non? O promedio debe andar sobre 150 hectáreas de superficie. E logo, fixadevos, chama a atención, en comparación con outras comunidades autónomas, que a propiedade pública é moi baixa. Solamente o 98% da superficie forestal de Galicia é de propiedade privada, ou ben de familias, de particulares, ou ben propiedades colectivas de montes veciñais. E o problema é que esa propiedade de montes particulares, como vos decía, unhas 450.000 titulares catastrais forestais, nunha población de Galicia de aproximadamente 2,8 millóns de habitantes, a superficie media da propiedade particular soe ser inferior a 2 hectáreas e, ademais, moi fragmentada, dividida en moitas parcelas. O 80% das parcelas de menos de media hectárea. E logo, que hai moi pouca agrupación. Bueno, en Galicia, en xeral, pois somos moi individualistas, non? Nos gusta asociarnos. Parece que vai mudando un pouquiño, que vai cambiando isto un pouquiño nas xeracións máis novas, pero bueno, foi unha das nosas peculiaridades, non sei se é un defecto ou é algo positivo, pero somos así, non? O que sucede é que, claro, con ese escenario, a maior, máis de 1 millón de hectáreas de superficie forestal en manos de particulares, en parcelas
hai como parcelas máis grandes de media hectárea, pero 80% de menos de media hectárea. Pois podedes imaginar que iso é unha eiva moi importante desde o punto de vista da xestión forestal, dunha xestión forestal práctica, non? É boa, non? É dicir que somos unha potencia forestal desde o punto de vista da produción de madeira, pero poderíamos ser moito máis, non? Se tiveramos outra estrutura das propiedades. É unha das eivas importantes. Ese é un escenario que de sobra coñecedes, non? Cando viaxades por Galicia, pois vedes moitas tenzas, parcelas, repogadas, plantadas, pero bueno, de superficie moi pequena, intercaladas con cultivos. É un escenario pois, que vemos adoito por Galicia cada vez menos cultivos intercalados, non? Polo abandono e o envellecemento da poboación no rural e o abandono das prácticas agrícolas e gandeiras, co cal pois, a superficie de monte pois, vai aumentando. Esta gráfica reflexa a idade, é unha gráfica en varios, en 3 ou 4 anos, a idade das persoas que solicitan permisos de corta á Consellería. Moita da información que eu vou dar pois, está tomada das estatísticas da Consellería de Medio Rural. Non? Fixadevos que as edades das persoas que solicitan cortas, a gran maioría das persoas que solicitan cortas son xubilados, non? Están en edades de xubilación. Non? E fixaros que pouquiño nas edades nas primeiras xeracións, é dicir, que hai un desentendemento. Vamos a decir, os maiores, non? Pois todavía seguimos aí ao pé do cañón, non? Facendo algo, non? Nas nosas propiedades forestais, mantendo un pouco o tipo, pero os fillos e netos pois se desentenden, salvo honrosas excepcións, lóxicamente, non? Que sempre verá, non? Neste cadro vedes a evolución dos precios da madeira desde o ano 14, me parece que hasta a actualidade. É madeira de piñeiro de trituración, a madeira de piñeiro de trituración que é a liña verde de abaixo, pois é esa madeira de peor calidade, non? Madeira que se fai a plantación e ali se deixa e vai medrando como pode, pelexando cos toxos, sin podar, sin... E entón, ao final, pois, é unha madeira de mala calidad, con moitos nós, moitos nudos, e, polo tanto, ten un precio baixo que, e que nos últimos meses pois, está tirando un poquinho para arriba, pero son eses algo máis de 30 euros por metro cúbico. Logo temos madeira de piñeiro xa de calidade, madeira de piñeiro de máis de 30 centímetros de diámetro, que foi cuidado, que foi podado, que non ten nós, que é recta, e, por tanto, pois, é que ten maior precio, non? Se pode chegar aos 60, 70 euros a tonelada. É a liña negra. A liña azul, ainda que eu desde aquí viste con os colores, pero parece que sí, é azul, é a do medio, non? A do medio final, non? E o eucalipto, que, bueno, ten un bo precio, desde aquí non levo ben o número, cal é o número? 53 euros o metro cúbico, que, bueno, é un precio moi bo, moi atractivo, sobre todo se temos en conta que o eucalipto se corta aos 12, 15 anos, e o pino, se ao radiata se corta aos 20, 25 anos, e se ao pinaste se corta aos 30, 35 anos, é dicir, que son turnos o doble ou caso o doble do eucalipto, é dicir, hai que engadir, ademais de ter un bo precio, se temos en conta a quenda de corta, pois é moi ventaxo, é unha especie que non cabe dúbida que ten razón, hai razóns para que sexa tentadora para o propietario forestal que quere bater unha plantación productiva, non é sacar un rendemento ao seu monte. Primeiro porque se pode plantexar, e daqui ninguén somos donos, non, da nosa vida, pero pode pensar, home, este cortarei nuevo, non? E outro será por meus netos. Bueno, aquí represéntase a evolución da superficie de eucalipto, coníferas, que son sobre todo piñeiros, e outras que son sobre todo as frondosas autóctonas, os carballos, litueiros, castiñeiros, etc. Ao longo dos inventarios forestais que se viñeron facendo desde o ano 1900,
de Galicia. Empezou pois, moi baixo, actualmente foi medrando, non? Pasou 14.000 hectáreas no ano 1966 a 419.000 hectáreas no ano 2023. De 2.000 hectáreas no 1966 a 446.000 do ano 2023, perderon casi un 50% de superficie, o cal é unha preocupación importante no sector, porque hai varias industrias en Galicia, sobre todo os aserradoiros e as fábricas de tabuleiros, que é a materia prima principal para eles, non? E entonces, ademais, nos últimos anos, pois un dos piñeiros están sendo atacados por unha doenza que chaman a banda vermella, que é terrible, non? O pino radiata está arrasando en moitas zonas de Galicia e tamén afecta o piñeiro do país, ainda que de momento algo menos, non? Entón, ahora mesmo, outra das eivas do sector forestal de Galicia é depender exclusivamente, ou casi exclusivamente, de dous grupos de especies, que son os eucaliptos e os pinos. E iso é un inconveniente fundamentalmente desde dois puntos de vista, non? Un é económico, non? Se baixan os precios desas especies, vai a piques o sector. E outro é sanitario. Se aparecen doenzas importantes, e cada vez co cambio climático parece que vai a haber máis, que afecten esas especies, pues, tamén nos quedamos sin sector, non? Entón, pues, unha das liñas de traballo que se está plantexando é diversificar, non? Incluso eu plantexaba onte nunha reunión que tivemos da Fundación Arume, pois, porque claro, no sector forestal tampouco podes planificar a corto prazo, non? Unha especie que vai hoxe ben, mellor dentro de 50 anos, e sobre todo co cambio climático, pois está fora totalmente de hábitat, non? E entón, eu penso que deberíamos poñernos no escenario climático das proxeccións que hai, non? Para os anos 50 ou 75, e ver que países teñen hoxe ese escenario, ver que especies forestais medan ali e son productivas, e empezarnos a traballar, a fazer probas con elas, a ver se se adaptan aquí, porque claro, hai que investigar, e iso leva tamén un tempo, non é coller semente e xa empezar a traballar, non? E na gráfica, a parte inferior, por referirse sobre todo ás frondosas autóctonas, como vedes, pues bueno, partimos no ano 1966 de 220.000 hectáreas, e no inventario do ano 2023 temos máis de 600.000, é dicir, un incremento de casi do 200%. Pasa que iso é engañoso, porque podemos estar pensando, home, pois temos moitas especies autóctonas, e entón o que hai é que aproveitalas, non? Aproveitar esa madeira, pero a verdade é que non é tan doado. Vou saltarme esta, volverei despois a ela, non, porque está máis alto. Por que están aumentando tanto a superficie de frondosas? Bueno, por unha parte, porque estamos sendo máis eficaces na loita contra os incendios. Arde menos superficie. É o gráfico que vos quería enseñar, que está un pouco descolocado, virá despois. E entonces, nas zonas de monte que non arden, pois aí a vegetación autóctona intenta colocarse, non? Coller o seu sitio. Pero, como non se fan os tratamentos culturais, nin desbroces, nin podas de formación, nin nada, pois aí van medrando moi densas, perexando coa matogueira, entonces acaban sendo se chegan a ser árbores, que moitas veces nin chegan a ser árbores, quedasen unhas matogueiras de árbores, de especies arbóreas, pois, desde o punto de vista do aproveitamento, a non ser, en algún caso, para pezas moi pequeniñas, pero en ningún caso para o tertablón, como teñen os carballos en Francia ou Alemania, e que alcanza precios moi altos. É dicir, que ese incremento, e ese dato do último inventario forestal de 600.000 hectáreas de frondosas, pois é engañoso, non? Porque non son 600.000 hectáreas de frondosas xa producindo madeira de boa calidade. Estamos moi longe deso, por desgracia, non? Este gráfico representa un poquinho o mesmo, non? Que xa vos comentei, non? Son abaixo o piñeiro radiata, son as superficies nos distintos inventarios, non? Nos 1966, 1989,
1999, 2009, hai aquí un do ano 2022 e este que é o inventario forestal continuo do ano 2023. Vemos que o pino radiata, bueno, foi aumentando. O pino radiata introduciuse en Galicia no século, a mediados do século XIX, especie exótica, como vos decía, americana, non? Vai aumentando, pero moi pouquiño, e ademais agora, co problema desa doenza que vos comentaba, a banda marrón, ninguén quere plantar piñeiro radiata, como é normal. Estás traballando en investigación tratando de conseguir planta resistente, pero eso levará un tempo. Pináster, o pino do país, pois vedes que caiu en picado. E o eucalipto? Pois o eucalipto é o que se está realmente desmadrado, non? Cales son as razóns? Bueno, pois os precios de que antes vos comentaba, non? Os precios, ya quenda, o turno de quenda, pois moito máis curto que o dos piñeiros, é que ten un bon mercado, non? Sobre todo con subes en Galicia, en Asturias e en Portugal, o noso eucalipto. Actualmente, como sabedes, está nunha moratoria, desde o ano 2022, creo recordar, moratoria que termina agora a finais deste ano. Pois non se sabe todavía o que vai a suceder. A Consellería, en principio, era partidaria de levantar a moratoria e volver á situación anterior. Desde o meu punto de vista sería un gran error, porque encheríase Galicia de eucaliptos, porque se os pinos ahora mismo ninguén quere oír falar deles por problemas sanitarios, se se pode plantar eucalipto en calquer sitio, pois será a única especie que se vai plantar. Outra solución sería prorrogar a moratoria, que é o que piden algúns grupos políticos e tamén en parte do sector forestal. E outra posibilidade, que é o que propoñemos nós desde a Asociación Forestal de Galicia, pois establecer un regulamento, unha regulación das plantacións de eucalipto, porque, ademais, baseada na revisión do plan forestal que se fixo hai uns anos, que contempla unha contención das plantacións e incluso unha reducción da superficie no horizonte do ano 40. Isto, bueno, pois xa vos comentei, estes son datos do inventario forestal continuo que se está facendo, a superficie de eucalipto 419.000 hectáreas, de coníferas que son sobre todo piñeiros 446 e de frondosas máis de 6.000, en total, pois 1,5 millón de superficie arborada aproximadamente. E este é o gráfico que eu busquei enseñar dos incendios, non? Vedes como vai evolucionando o número de incendios, que é esta liña azul, e a superficie queimada en rosa ou fucsia a de arboredo e en amarelo a de matogueira. E vedes que, bueno, a tendencia é xa desde hai uns cuantos anos, ainda que hai algún ano espectacular por aí que se dispara, pero a tendencia é a unha reducción importante tanto da superficie queimada como do número de incendios. E por iso, esa é unha das razóns das que medre a superficie de frondosas, porque, claro, antes se había incendios cada 2, cada 3, cada 4 anos, non se poden instalar. Agora, que ou non hai incendios ou no tempo teñen máis tempo entre eles, pois podense ir instalando, non? E outra razón para que as frondosas se vayan espallando tamén é o abandono das prácticas agrícolas e gandeiras no rural, debido ao envellecemento da poboación e o peixe. Esas fincas que van quedando abandonadas, se non se repoboan, pois, bueno, primeiro crece a matogueira e depois se van instalando as nosas especies, porque as nosas especies sempre buscan o seu sitio, non? Este é un gráfico de cortas de madeira, e, como vedes, en Galicia cortase moita madeira de eucalipto, bastante madeira de piñeiro e moi pouca madeira de frondosas autóctonas. Durante moitos anos, hasta hai uns 4 ou 5 anos, sempre se cortaba máis madeira de pino que de eucalipto. Pero, desde hai 4 ou 5 anos, o eucalipto superou os pinos. Actualmente, cortanse en total, non sei se teño a gráfica a continuación, sí. Cortanse en total, no último ano, no ano 2024, cortáronse 9,1 millóns de metros cúbicos con casca de madeira. A ver se consigo que queden aí as dúas. Fixadevos que as dúas comunidades autónomas que nos siguen en importancia en cortas de madeira son Castilla e León, que corta solamente 3,5, e o País Vasco, que corta 2 millóns de toneladas.
Está claro que en España somos os líderes en producción de madeira, en comercialización de madeira en España. E isto refírese aos montes privados, é dicir, a montes particulares e montes veciñais en mancomún, pero ten en conta que a propiedade pública só hai un 2%, é dicir, que prácticamente non cortan nada. E iso representa uns 285 millóns de euros para os propietarios forestais. E por especies, como vos decía, os eucaliptos superan en volumen de cortas os piñeiros, 5,3 millóns de metros cúbicos, os pinos 3,5 millóns, e de frondosas solamente 254 metros cúbicos. A madeira de frondosas en Galicia ten moi pouco movimento. Hai anos, se falo, por exemplo, de hai 20 ou 30 anos, pois pagábase ben a madeira de Castiñeiro, pagábase ben a madeira de Nogueiro. Hoxe, pois non, é difícil encontrar mercado para eles. Un carballo moi ben feito, sin nós, dereitiño, págano bastante ben, por exemplo, para facer barricas, sobre todo para... vai moito para Inglaterra, para o whisky, non? Pero claro, son favas contadas, non podemos decir que haxa unha explotación. A maior parte desas 254.000 metros cúbicos que se exportan de frondosas, pois seguramente un 80% vai para a leña. Aquí temos das cortas que facemos, pois como se reparten por especies. Eucaliptos nitens. En Galicia temos fundamentalmente dous eucaliptos. O glóbulus, que é o de sempre, o da costa, e o nitens, que se introduciu hai nas últimas décadas do século pasado, que é máis resistente ao frío e, polo tanto, está se espallando máis polo interior de Galicia, porque o glóbulus é moi sensible a xeadas e solamente vai ben nas zonas costeiras. Pero, fixadevos, o nitens xa colleu o glóbulus, e xa se corta tanto o nitens como o glóbulus. Fundamentalmente van para pasta de papel. Pino pinaster, un 19%, pino radiata, outro 19%, e logo, pois, moi pouquiño carballo, currobo, un 1%, pino silvestre, piñeiro silvestre é un pino que temos nas zonas de montaña, en Ancares, Courel, Invernadoiro, un 1%, outros eucaliptos un 2%, hai moi pouquinha representación de outros eucaliptos en Galicia, outras frondosas un 2% e outras coníferas un 1%. É dicir, que fundamentalmente son eucaliptos nitens, eucaliptos glóbulos, pino pinaster e pino radiata. Son as 4 especies pilares fundamentais no sector forestal galego. Neste gráfico, pois, vese a distribución por provincias, non? Vemos que, sin dúbida, a Coruña é a provincia con máis importancia forestal, seguida de Lugo, e a provincia de Ourense, pois, moi cativo é o seu sector forestal, de Pontevedra, pois, tamén moi pouco. Sorprende, eu sempre que visito gráficos sorprendeme que Pontevedra, porque Pontevedra é unha especie de... Aí vai ben o eucalipto, vai ben o pino pinastre, pero ten pouco peso na produción forestal. E isto é o mesmo peso nos cartos que reciben os propietarios, que tamén as proporcións son as mesmas, non? En canto na corta de madeira, como é lógico. Aquí vemos tamén o volumen de vendas de madeira de coníferas en Galicia e a facturación correspondente nos últimos anos, desde o 2018. Houve un pico no ano 2022, que foi o ano de maiores vendas de madeira en Galicia, superamos os 10 millóns de metros cúbicos. E logo, pois, foi en parte debido a que tivéramos a pandemia, pois tuvo unha contención, e logo a xente despachou o que tiña por aí aparcado. E, bueno, actualmente, pois, estamos sobre uns 9 millóns de metros cúbicos, como comentamos antes, pero, bueno, vedes que hai unha tendencia bastante constante, non? E en eucaliptos, pois, que últimamente, como vos decía, supera o piñeiro, pois tamén hai unha tendencia, pois, quizás un pouquinho unha tendencia baixa nos últimos anos, pero, bueno, non unha gran diferencia
é bastante equilibrado non ano a ano a venda de madeira de eucalipto. Aquí vemos a importancia de Galicia na comercialización de madeira de eucalipto. Non? En Galicia comercialízase sobre un 85% da madeira de eucalipto que comercializa en España. Somos unha potencia eucalipteira. Non? Bueno, que hai quen di que por que temos que convertirnos na reserva do eucalipto de España, non? Si é unha especie que na sociedade hai que a quen non lle gusta, en fin, é un tema para debate, non? Pero agora veñen uns gráficos que máis ou menos explican o que xa comentei, non? Estes son gráficos de toneladas de madeira que se solicitou a Consellería Corta, permiso de Corta. Vemos que na provincia da Coruña pois é na que se solicita máis permiso de corta de eucalipto, con moita diferencia, non? Moito máis que de Piñeiro e que de Frondosa, que sería a columna negra. En Lugo está máis equilibrado, non? Prácticamente se solicita permiso para cortar tanto pino como eucalipto. Non? Pero o que é, bueno, Lugo na Mariña pois ten moita superficie de eucalipto glóbulos e polo interior está estendendo bastante o níquel. Pontevedra tamén está equilibrado en canto a cortas de pino e de eucalipto, pero son moito máis baixas que en Lugo e que en Coruña, como podes apreciar, e Ourense, pois, moi pequena a venda de madeira. E, en xeral, moi pequena a venda de madeira tamén de frondosas, non? Incluso en Ourense, que podría pensar, como ten moito bosque autóctono, que podría haber máis vendas de madeira para a leña, pero tampouco destacan eso, non? Isto, pois, o mismo, son os permisos de corta por provincias, e isto une a provincia da Coruña, a de Lugo, a de Pontevedra e a de Ourense, que prácticamente nada. Aquí por especies. Neste caso son as coníferas, non? Son pinos, sí. De por anos, non? Vedes que en pino a provincia de Lugo pois é sobre todo a zona, comarca de Charra, de Terrachá e Sarria, son dos comarcas moi importantes en produción de madeira de pino. Coruña, Pontevedra e Ourense, e estos serán eucaliptos, supoño, non todas as especies, non? Lugo e Coruña, pois, bueno, bastante parellas, ganando un pouquiño a Coruña, creo que era Pontevedra e Ourense, pois. E este, pois, é o cadro para a polémica, non? Que é o balance da madeira de eucalipto en Galicia. Temos disponibles, según as cortas do ano 2024, 5,5 millóns de metros cúbicos de madeira de eucalipto, que son 5,3 millóns de cortas en Galicia e 0,2 millóns de importacións de madeira. Sobre todo, as importacións veñen sobre todo de Portugal. O consumo en Galicia son 2,5 millóns de metros cúbicos. Son 5 millóns de metros cúbicos ENCE de Pontevedra, que acaba de anunciar que vai a pasar a consumir tamén pino, chopo e bidueiro, que o cal reduciría e de esperar o consumo de eucalipto, pero bueno, non se sabe moi ben o que pretende ENCE con ese anuncio, non? Porque sospeitamos que queren entrar na Fundación Arume. A Fundación Arume é unha fundación privada de propietarios forestais, viveiros, industrias forestais, empresas de servicios forestais,
que traballa polas coníferas, non? Sobre todo polos piñeiros. E claro, Ence aí pois non tería moito que rascar se consume só o eucalipto, non? Pero agora parece que Ence ten interés en entrar en Arume, non? E coincide eso con este anuncio, non? De que vai consumir tamén piñeiro. Entón non sabemos se é unha estrategia para poder entrar en Arume ou é que realmente vai a pasar a consumir piñeiro. O certo é que Ence, cando empezou, cando se estableceu a fábrica Pontevedra, empezou con piñeiro. Producía pasta de celulosa de piñeiro. Logo hai outras industrias que consumen aproximadamente 1 millón de metros cúbicos de madeira de eucalipto, que son algo en serradoiros, en taboleiros. Temos unha industria de taboleiro de contrachapado de eucalipto. Algo vai tamén para as bateas, non? E logo, o resto da madeira que entra en Galicia de eucalipto, que son 3 millóns de metros cúbicos, unha parte trasvásase a fábrica de Ence en Navia, con 8 millóns de metros cúbicos, máis aproximadamente 0,6 millóns de metros cúbicos que proceden de Asturias e de Cantabria. Asturias e Cantabria cortan 1 millón, entre as dúas, 1 millón de metros cúbicos de madeira de eucalipto, aproximadamente. É unha parte importante, a mitad ou algo máis vai a Navia por proximidade. Hai un trasvase a outras comunidades autónomas moi pequeno, 0,2 millóns de metros cúbicos, e exportase, sobre todo a Portugal, do orde de 1 millón de metros cúbicos, non? Que vai, entre outras, vai sobre todo as industrias de celulosa de Portugal, entre elas a Altri, non? A Altri e a Navigator, fundamentalmente, non? E o consumo do proxecto Gama, do proxecto de Altri, non? Con Grenalia, pois pode consumir 1,4 millóns de metros cúbicos na primeira fase, máis aproximadamente outro millón de metros, 1,4 millóns de metros cúbicos na segunda fase. É dicir, que cando este pleno rendemento, consumiría do orde de 2,8 millóns de metros cúbicos. Entón, para que, digamos, a nova industria de Altri non pudera non necesitara que se ampliara a superficie de eucalipto en Galicia, pois teria que consumir prácticamente estes 3 millóns de metros cúbicos que se trasvasan a Asturias, a outras comunidades, ou se exportan a Portugal. Eles é o que argumentan, non? Eles dicen, non fai falta que se plante máis eucalipto en Galicia porque se está exportando a metade do que se corta a outros sitios. Pero claro, eso é moi dudoso, non? Porque a empresa de Navia, en Asturias, está moi próximo á principal fonte de materia prima en Galicia, que é o norte, non? Entón, pois, é difícil, non? Home, moi bons precios teñen que ofrecer os de Altri aos produtores para que, tendo en conta que van o transporte na madeira ten un peso moi importante desde o punto de vista económico, a madeira ten unha densidade baixa. Entón, traela desde a Mariña a Palas ou levala desde a Mariña a Navia, pois hai a diferencia no transporte civil. Ou ofrecen uns precios moi competitivos, non? Que realmente se poida facer que estes 1,8 millóns de metros cúbicos que van a Navia veñan a Palas, pero bueno, en calquer caso está no aire, non? E logo, este millón que se exporta a Portugal, pois en parte vai xa a Altri, non? Altri e Navigator son dúas empresas portuguesas que están facendo moita campaña, facendo consorcios, contratos con propietarios forestais de Galicia para garantir suministro de madeira en Portugal. Entón, bueno, o mellor eles contan con ese millón, ou coa parte dese millón que vai a Altri, en vez de terlo para Portugal, levámoslo para Palas, pero bueno, sería unha parte que non chegaría, non? Para satisfacer as necesidades. Entón, bueno, aí está o tema e aí está o debate. Se non hai suficiente madeira en Galicia para ese proxecto, pois, que solución habería? Pois importar madeira no sur de América se produce moita madeira de eucalipto, en Uruguai, en Argentina, en Brasil, e de feito, durante algún tempo se importou madeira destes países para Galicia. Bueno, pois é unha posibilidade. Outra posibilidade, pois, bueno, aumentar a superficie
de eucalipto en Galicia. Bueno, xa para ir rematando, vou vos a enseñar uns mapas para que vexades cales son as zonas onde se corta a madeira das distintas especies en Galicia. Eucaliptus globulus. O eucalipto sensible a xeada que, polo tanto, solamente se pode plantar na costa, pois, lóxicamente, nas zonas costeiras e de pouca altitude de Galicia. O eucaliptus nitens, que é sensible, resistente a xeadas. Bueno, xa me pasei de... Pois, como vedes, vais espallando por todo o norte de Galicia, tanto nas zonas costeiras como no interior. E, ademais, o nitens crece máis que o globulus e é máis resistente ao corbullo, unha plaga que do globulus. É algo máis resistente. Entonces, agora hai moitos propietarios que están cambiando globulus para nitens. O nitens ten un inconveniente de que non brota de cepa. O glóbulo brota moi ben de cepa, entón, cando se corta, rebrota, se faz unha selección de brotes e non hai que plantar xa para os turnos seguintes. Pero o nitens, hai algún clon que brota, pero en xeral non brota de cepa, por lo tanto, hai que facer unha nova plantación cando cortas. O Pinus pinaster témolo por toda Galicia, non? Inda que hai na mitad occidental, non? Piñeiro radiata concéntrase máis na meseta de parte oriental da provincia de Lugo. Agora, co problema ese que vos comentaba da banda marrón que está facendo grandes estragos, que os mata, pinos grandes, e morren. O ataque da... produto unha defoliación total. O pino silvestre, que como vos comentaba é unha especie de montaña, bueno, pues sobre todo na parte oriental, nas zonas máis montañosas, e ademais é unha representación pequena e un volumen de corta tamén pequeno. De Cuarco Róboro Carballo por toda Galicia, pero desgraciadamente para a leña fundamentalmente. Da mágoa, cando, por exemplo, comparamos con Francia ou con Alemania, teñen a mesma especie que a nosa, ademais, o Cuarco Róboro e o Corpus Petrea. É uns tablós que venden a mellor a 300 euros e máis, o metro cúbico. E iso poderíamos ter aquí, o que pasa que, claro, necesita moitos anos, non? Pero se o argumento é sempre que necesita moitos anos e nunca empezamos... E máis nada, aquí termino o que vos quería contar. Moitas gracias pola vosa atención. Bueno, vamos a empezar el turno de preguntas, debates, comentarios, etcétera. Recuerdo, bueno, a los que estáis de panelistas, pues levantar, los que queráis hacer alguna pregunta, levantar la mano. Y los que estáis, que no seáis panelistas y estéis conectados, dejar vuestras preguntas en el apartado de preguntas y respuestas que está en la parte inferior de la pantalla. Y yo se las paso a Antonio para que conteste. Así que, ¿quién empieza? ¿Quién rompe? Eu podo... Alicia, si queres... Sí, Pedro. Sí, Pedro, sí. Sí, Antonio. Mira... Hola, Pedro, boa tarde. Onte ou fai 2 días ou 3 lín no periódico que no tema dos incendios en Galicia, non sei se a información era moi verídica ou non, pero viña bastante destacado na Voz de Galicia, que os incendios nos montes privados eran moi inferiores con respecto aos montes veciñais, non? O que daba a entender que o monte privado estaba moito máis cuidado con monte veciñal, non? E claro, me chamou un pouco a atención porque parece que os montes veciñais en realidad están feitos por... hai unha directiva e hai un grupo de xente encargado deso, e me chamou que como se houberan a falta de atención por parte de un e outro, non? Isto, por un lado, como unha nota anecdótica que non ten nada que ver co eucalipto, senón máis ben ca disminución dos incendios en España, en Galicia, perdón. Pero a segunda pregunta é un pouco máis que para mí máis interesante, que cando eu estaba na Xunta, que foi cando se creou o Centro Tecnolóxico da Madeira en Ourense, unha das grandes obxectivos do Centro Tecnolóxico da Madeira era que o eucalipto se aproveitase non solamente para facer celulosas, sino, sobre todo, para pisos, para a construción, para tableiro, para os pisos das plantas, dado as súas boas características de dureza,
que permitía que tiveran menos desgaste que outros tipos de pinos, que outro tipo de madeira, sobre todo de pino, e que era moi aproveitable. E de alguna maneira eu creo que se reflexa en ese 1 millón de hectáreas que aparecen aí que dices que son que do consumo de eucalipto hai unha parte importante para a celulosa e hai 1 millón de metros cúbicos, que parece unha cifra Metros cúbicos. importante, que pos para outras industrias, non? E eu creo que Sí, non sei se realmente aí está a máis directa para as vivendas, para a construcción de vivendas. En aquel momento, cando eu falaba ca xente do centro tecnolóxico, decían que o problema máis importante é que facía pouco rentable era que o eucalipto necesitaba máis anos de corta que o eucalipto que iba para celulosas, non? O sea, que necesitabas que tuvese un diámetro os árboles suficientemente grandes para ser aproveitables para facer taboleiros, non? E que esa era unha das dificultades desde o punto de vista económico, non? Pero me chamou a atención ese 1 millón de metros cúbicos, o que quere decir que, bueno, con todo o que pode ser de invasivo o eucalipto, resulta que hai 1,5 millón solamente para celulosas, o sea que o consumo de eucalipto para o que non é puramente celulosa é moi importante como industria transformadora aquí para outro tipo de industrias ou de transformacións posteriores, non? sí, en canto ao primeiro comentario, esa noticia que ti dos incendios ven de que hai uns días se presentou o Pladiga, non, que é o Plan Anual de Prevención e Loita contra Incendios Forestales da Consellería de Medio Rural. Sí. E comentou o director xeral de Defensa do Monte eso, que, bueno, realmente son datos estatísticos, que nos plantexou ali, e efectivamente salían moita máis superficie queimada en montes particulares que en montes veciñais en Mancomún, non? Pero, bueno, en primeiro lugar hai que ter en conta a diferencia de proporción ou de superficies. De montes particulares temos máis de 1 millón de hectáreas, e de montes veciñais Mancomún unhas 500 hectáreas. Sí. Logo, que en moitos montes veciñais hai algúns que están ben xestionados, teñen unha xunta directiva que funciona, e fan cousas, e son montes productivos, e fan moitos cartos, sobre todo, para uso social nas parroquias, non? Porque se reparten cartos, poden repartir cartos. Un 40% é obligado, un 40% dos cartos, non, que obteñen polas cotas de madeira, teñen que reinvestilos no monte, pola lei de Montevicellaxe Mancomún. E o resto poderían repartilo. Pero se o reparten entre os veciños, lógicamente, a hora do IRPF, suman os ingresos e teñen que levarlles a mitad de facenda, non? E entonces normalmente invirten nos montes moito máis do 40% que están obligados a investir. Pero hai, por desgracia, moitos montes veciñais en Mancomún que ou non teñen directiva, ou ninguén quere ser o presidente, ninguén se quere facer cargo, ou si teñen unha xunta directiva que non se renova porque ninguén quere sustituir os que están xa cansados e non queren seguir. E entonces é un abandono total, non fan nada, non? E claro, neses montes é onde a veces os lumes hai outra razón tamén, non? Que nos montes veciñais é onde soe haber pastoreo. E o pastoreo moitas veces é causa do lume, non? Porque se fan queimas, ao mellor, simplemente pensando que vai ser unha queima controlada, suave, para que salga, naza pasto tenro para os animais, e logo se desmadra. Pero, bueno, é certo que as estadísticas dicen que arde máis superficie nos montes veciñais que nos privados, nos particulares. E outro tema, en Galicia hai xa algunha industria, non? En Lugo hai unha que se chama Madeiras Villapol, que está na zona de Trabada, que fai o que tú dis, non? Traballa con madeira de eucalipto e fai ventás, fai parqué, fai madeira, portas, fai moita cousa con madeira de eucalipto. Madeira de eucalipto é unha madeira boa tamén para outros usos distintos da pasta de papel, non? Ten un inconveniente para serrala, é unha madeira que quizás polo seu rápido crecemento vai crecendo con as fibras non rectas, sino un pouco retorcidas, non? Entonces, cando se serra, é frecuente que se alabee ou que se fenda, non? Hai que facer un secado moi cuidadoso para conseguir que as táboas non se deterioren, non se estropeen. Sí. E tamén é certo que para eses usos é mellor que teña a madeira que teña máis dos 12-15 anos que ten para pasta de papel, non? As quendas son mellor de 20, 25, 30 anos, non?
Pero bueno, o mellor precio tamén da madeira para eses usos debería compensar o alongamento da quenda, non? Sí, eu, Antonio, me refería, sobre todo en esta segunda pregunta, a que dá lugar a unha industria transformadora, de que visto así, considerando para un home como eu desde fora que non é experto, que todos os árboles son iguales, quer decir, son seres vivos, non? Pois que do fondo estás plantando un árbol é o mismo que plantes un pino, que plantes un eucalipto, que plantes un carballo, desde o punto de vista na naturaleza, non? Uns xa sabemos que uns consumen máis agua, outros consumen menos agua, ou sea, uns son grandes absorbedores das aguas e outros non, outros teñen tipo unhas raíces máis profundas, outros non, pero visto así, en forma general, para non querer entrar, digamos, no aspecto de ir casualmente contra o eucalipto, dicir, bueno, o eucalipto é unha especie máis que dá lugar a unha industria transformadora. E o eucalipto, por as razóns que sexan, ben porque estamos en un país que ten unha climatoloxía adecuada para que o eucalipto crezca, que o mellor no norte de Europa non se pode, que son países con claras, son uns países como Suecia ou Finlandia, claramente de alta potencia de madereiras, non? Como tal, non? Pois resulta que aquí temos, por as razóns que sellan, pois unhas condicións climáticas que permiten que o eucalipto crezca, se desenvolva ben, e dá lugar, resulta ao final, pois que hai 1 millón de metros cúbicos que se convirte en unha empresa transformadora, en empresas transformadoras en Galicia, que no rural pois, é algo importante que tú podas ter empresas transformadoras dos produtos que tes, non? E en ese sentido, claro, se digo desde un pouco desde fora, pois digo, bueno, por que vamos a ir contra o eucalipto si dá lugar a ese tipo de economía rural compartida con outro tipo de economía, non? É unha pregunta que fago así un pouco no aire, non? Que non... Sí. Bueno, eso enlaza co tema da moratoria, non? Debe seguir a Claro, moratoria, debe se levantar, debe haber unha regulación, eso. E o problema, Pedro, ahora mismo é que hai moitísimas propietarios forestais esperando que se levante a moratoria e que sí, volva a unha situación, sí, volver á situación premoratoria para sí. facer plantacións de eucalipto, non? Un Ah, día me comentaba a conselleira de Guntín, en Lugo, e sí, teñen unha explotación de gandeira, de vacún. sí, E me comentaba, é que ali a xente que eu coñezo ali no pobo incluso están deixando a monte prados e fincas se queren que meten os toxos e iso para que cando se levante a moratoria que ninguén lle diga nada para poder plantar eucalipto. xa, Entón, cos problemas que hai agora mismo no Piñeiro, non? sí, Coas enfermedades, que ninguén quere oír falar na feira esta Galifores que se fai todos os anos en Sergude, había un stand de viveiros que teñan ali unhas bandexas de piñeiros. Eu estaba falando con eles e había que pasaba a xente, mira, de piñeiros non me fale, non quero saber nada. Ahora mismo, si se levanta a moratoria e cada propietario pode facer o que queira no seu terreo, enchese Galicia de eucaliptos. E iso xa, non é que a especie sexa mala, é unha árbore, efectivamente, non? Pero eso supón, primeiro, pode supoñer, non? Unha caída de precios brutal da madeira de eucalipto. E logo, que Galicia dependerá solo de eucaliptos para o sector forestal. Aparece unha praga, aparece unha doenza, caen os precios, entón, desde o punto de vista da planificación do sector, non se pode permitir eso. Vamos, sería moi perigoso permitir eso. Non? Eu penso que pero ti falas, Antonio, ser perigoso desde o punto de vista económico, como desenvolvemento económico do rural. sí, O sea, como un risco empresarial que pode haber aí, efectivamente. Pero non desde o punto de vista medioambiental, me refiro eu. Estou indo un pouco hacia altri, non? Ben, cada tipo de iniciativa que ti tomas pode ter os seus riscos empresariais, non? Si o pino en este momento, ese tipo de pino, pois tive unha plaga, ten uns altos riscos, como por exemplo aquí no sur na zona de Vigo por aquí, pois ocurriu cas palmeiras, que non son de aquí ni moito menos, pero que por unha plaga desapareceron prácticamente casi todas da zona de Vigo, non? De Vigo e as Rías Baixas, non? Bueno, eso é un inconvinte dentro do devenir económico. Hoxe hai unha plaga de pino e mañán pode haber unha plaga de eucalipto, o sea, pode haber, eso, evidentemente, o que te dices, non interesa non poñer todas
no mismo caldeiro todas Todos os ovos no mismo cesto. Claro, é dicir, hai que repartir o risco, non? Eso é certo, non? Pero baixo outro punto de vista, de dicir, bueno, pois se aquí eu teño unha industria que vai a necesitar eucalipto e vai a necesitar, pois, ao final, entre medio e longo plazo, 2,8 millóns de metros cúbicos, non? Tal como tipos aí, bueno, o que teño que facer é planificar unhas zonas dentro de Galicia que sean autosostibles e que porque claro, todos sabemos que unha plantación ben realizada é autosostible, o sea, ti vas cortando o sea, non necesitas extender, facer unha maior extensión, sino que a zona que tes adicada, pois que sea entonces, bueno, pois é unha forma de plantexar, non? Dicir, eu teño aquí unha área importante Sí. e aí eu vou cultivar o meu eucalipto, por dicirlo entre comillas, non? Ou pagar a tal, pero entonces eu é sostible e eu aseguro que vou a necesitar X hectáreas de terreo de aquí a 40 anos sin expandirme de aí, supoñendo que non vou a crecer, digamos, na produción máis desos 2,8. Si, vamos, realmente Altri vai ser unha decisión política, non? Entonces, Sí. que deciden que non se implante, vale, pues seguimos como estamos, que se deciden que se implante. Os propietarios forestais están de acordo, vamos, nós fixemos unha enquisa na nosa asociación e saiu que están de acordo en que haxa unha nova industria de transformación de madeira de eucalipto en Galicia, sobre todo pensando en que, bueno, que hai unha parte que vai fora e que realmente aí nos estamos comportando un pouco como un país terceiro mundista, non? Estamos deixando ir madeira sin transformar, sin que deixe aquí o valor engadido, emprego e todo eso. Non? Claro. Esa é a cuestión. Claro. Entonces, si políticamente deciden que se implante, pues entonces xa pelexarán entre as industrias para conseguir a materia prima. Eso subirán os precios, e non se teñen, pues, oye, pues pagarán máis para que... Claro. Ahora, é importante que haxa unha regulación das plantacións de eucalipto. É dicir, que eso non leve a que Claro. Se desmadre o eucalipto en Galicia. Non? Exacto. Entonces, nos, en canto a esa regulación, propoñamos un sistema que é o mismo que existe no viñedo en España. En España non se pode aumentar a superficie de viñedo precisamente para manter un pouco o estatus non das adegas e das denominacións de orixe e todo eso. Non? Entón, se un quere plantar viñedo, pois ten que ser que outros propietarios deixen a mesma superficie de cultivala como viñedo, é dicir, que se mantese unha superficie constante ou máis ou menos constante. Non? E nos propoñemos eso para o eucalipto. Propoñemos eso. Hai eucaliptos que están medrando en zonas onde non van ben. Non producen, non medran, están atacados por pragas. Hai monteveciñas en Mancomún que teñen moita superficie de eucalipto e que queren diversificar no seu monte, non? E non se importaría deixar de ceder unha superficie de eucalipto. Non? Entón, esas superficies que se cederan iban como unha especie de banco de dereitos de eucalipto e os que quixera plantar eucaliptos podía adquirir aí dereitos para plantar. E logo, se queremos que non se manter en Galicia algunhas zonas libres de eucalipto, non? Bueno, a provincia de Ourense, por exemplo, non é en xeral apta, non, para o cultivo de eucalipto, e outras zonas do sur de Lugo. E logo incluso se podería limitar máis, permitindo somente plantar eucalipto a partir dunha determinada superficie de terreo, por exemplo, o que teña, por exemplo, 10 ou 15 hectáreas, e aí somente podes plantar un 20% de eucalipto, por exemplo, non? Medidas deste tipo, non? Pero que permitan, porque a situación actual é injusta para moitos propietarios, porque ahora mesmo o que ten eucalipto pode cortar e volver a plantar, e o que non ten eucalipto non pode plantar. E non se compensa de ninguna maneira. Non? Entonces, estas medidas permitirían que os que non teñen eucalipto teñan oportunidades tamén de plantar. Que non ten as 10 hectáreas, pero que se agrupen e consigan unha superficie de 10 hectáreas. Non? Incluso iríamos a favor de loitar contra o minifundio, non? Bueno, antes de pasarle la palabra a Juan Ramón Vidal Romani, que tiene la mano levantada, te paso aquí una pregunta de un asistente fuera de los panelistas, que dice, ¿cuál es la razón de la diferencia de precio de la madera de Carballo entre nosotros y Alemania? Pues
É a calidade, Reto, é a calidade da madeira, non? En Francia e Alemania son as mesmas especies que temos nós, o Quercus robus e o Quercus petrea, pero son bosques centenarios e moi ben tratados, unha boa xenética tamén das árbores, entón son troncos moi dereitos, limpos, sin nós, e que, bueno, que saen uns tablós sin ningún nó, perfectos, preciosos, non? Nós, pois, a nosa vai para a leña porque non vale para outra cousa, por desgracia, salvo algunhas excepcións. Bueno, Juan Ramón, cuando quieras. Boas tardes. Hola, fillado. Hola, padriño. O que botei en falta nesas áreas de distribución de vegetación de Galicia que se puxera, por exemplo, as zonas rochosas onde non pode medrar nada, no caso do Monte Pindo, non? Ou no caso do Xerés na zona galega. Porque claro, aí non hai outra, non poden medrar porque non ten. Outro problema que hai en Galicia, e por eso hai tantos incendios, é que os solos son moi fracos, non teñen apenas fondura. De maneira que cando chega o verán, seca todo. E por eso tamén a mala zona que ten Galicia de que está plantando lume, o que arde normalmente son xestas ou matogueira ou cousas así, ás veces tamén árbores, non? Pero normalmente non hai tanta perda como se di. É unha propaganda, digamos, un pouco política para, depende de quen estea gobernando, para dicirlle que hai moitos incendios ou hai máis incendios. Hai terras que valen, eu teño algunha que me dixo a nai, e teño algunha que vale para grandes árbores e boas árbores, que non teñen por que ser eucaliptos, podían ser de outras especies. Pero hai outras que non valen para nada, apenas hai solo, non? E o mellor, esas áreas piores, que non se poden aproveitar para outra cousa, podían ser as que se adicaran ao eucalipto, mentras que as boas terras, esas se reservaran para as frondosas que falaches antes, non? É un pouco o que se me ocurre. Despois, a certas alturas, pois é que non poden medrar as árbores porque fai moito frío. Por exemplo, aí en Ourense, en Cabeza de Manzaneda, que antes mencionaches, a costume que teñen os pastores de queimar a finais de verán para que medre un pouco de pasto para as cabras ou para o que teñen por ali. Claro, aí non hai maneira de facer árbores. Primeiro pola altura, despois porque non teñen fondura. Eu penso que se fixera unha clasificación de terreos aptos para cultivos de frondosas e outros menos maus, porque o eucalipto eu teño visto en Australia e medra en todos sitios e ali non chove nin de coña, non? E aí non vin árbores millores, máis altas, máis bonitas as florestas de eucaliptos, é unha maravilla. Eu fiquei enamorado e viña contra elas, non? Pero despois aquelo é unha maravilla, non? Pero aquí eso non se pode conseguir, evidentemente, pero o mellor se aproveitan eses terreos malos que non valen para madeira de calidade, podía ser unha boa solución, non? Non sei que pensas. Sí, eu estou de acordo contigo, Juan Ramón. De feito, a mí sempre me chamou a atención que nos anos 90, cando houve unhas disposicións da Unión Europea, non, de reforestación de terras agrarias, non sei se vos lembrades, de que había unhas axudas moi importantes, non? Pretendían que se abandonaran terras de cultivo por producións excedentarias, non? Non era o caso de Galicia, pero como as normas se aplican con carácter xeral para toda Europa. E entón, en Galicia, nos anos 90, acolléndose esas axudas, plantáronse
moitas fincas de moi boa calidade, por exemplo, prados, terras de veiga, das que se cultivaban as patacas, o millo, nas explotacións que cerraban, non? Que se xubilaban os que as levaban. E plantáronse de piñeiros e de eucaliptos. O que, desde o meu punto de vista, foi unha aberración. E ao mellor algúns plantaban frondosas, porque as frondosas a subvención era moito máis alta, non? Creo que eran sobre 200 euros para pinos e eucaliptos por hectárea, 400 o doble ou máis para plantar frondosas. E entonces, para coller a subvención, plantaban frondosas en terreos que non as podían acoller, que non tiñan calidade para acollelas, para cobrar a subvención, e logo abandonaban, e se quedaron ali perdidas, non? Como pasou tamén con cultivos de girasol, por aí, neste modelo por aí, que se inventaban para coller a subvención, e logo, pues, enterraban como abono verde, non? Pero, bueno, eso penso que é importante. Non todas as especies forestais teñen as mesmas exixencias, non? De calidade de estación, non? De calidade de solo. Por exemplo, o eucalipto é unha especie pois moi curiosa desde ese punto de vista, non? Podense ver eucaliptos medrando coas raíces nas gretas de rochas, que non hai solo ningún, non? E parece que é un milagro, non? Que estén sustendo salía medrando ali. O eucalipto ten unhas micorrizas particulares, non? Uns microorganismos que beben nas súas raíces e que lle permiten obter sacar partido de nutrientes como fósforo cando está de forma que non é asimilable para outras árbores e para outras plantas, non? Iso explica que poidan medrar en sitios moi pobres que parece increíble, non? Que poidan medrar ali. Entón, eso sí que eu penso que se debería establecer. A Xunta estaba con algo deso, pero dá a impresión de que o freou, non? Que era unha clasificación dos solos de Galicia en función das súas aptitudes, non? De produción, non? Para clasificarlos en solos de aptitude agrícola e de aptitude forestal un pouco en función que non todo sirva para todo, non? Entón, ás veces, dices, que en Galicia podíamos producir madeira de calidade como os carballos de Francia e de Alemania. É certo que temos as especies e podemos producir, pero ten que ser en terreos de boa calidade, aplicando un bo material xenético e aplicando os tratamentos culturais e silvícolas apropiados e pensando en quendas de corta, en turnos de corta, pois, ao mellor de 80, 100 ou 120 anos. Entón, eso, se non hai unhas axudas, un apoio decidido da administración, é imposible que un propietario, a non ser algún haberá, non? Pero o que queira sacarlle un partido, unha rentabilidade ao seu monte, de forma máis ou menos inmediata, non vai ir por ese camiño, non? Entón, eu penso que eso debería ser así, clasificar os terreos, pois neste uso forestal, dentro de uso forestal, según as exixencias das distintas especies, e deixar as terras de mellor calidade, pois para cerdeiras, freixos, carballos, do país ou incluso de fora, carballo americano, nogueiro híbrido, especies que poidan producir madeira de calidade, madeiras nobles, madeiras valiosas. Pero claro, aí xocamos tamén coa fragmentación da propiedade, non? Entonces, en Galicia é moi difícil tamén planificar, non? Desde ese punto de vista, non? Como vas establecer unha medida de clasificación de solos en parcelas forestais en parcelas de menos de media hectárea? Ahora mismo, oxalá de resultados, non? A Lei de Recuperación da Terra Agraria que se aprobou hai 2 ou 3 anos contempla unha figura que se chama as agrupacións forestais de xestión conxunta, que fomenta que se agrupen propietarios hasta conseguir como mínimo 10 hectáreas de superficie, entre todos, ten que ser como mínimo 3 propietarios, e como mínimo tamén 10 hectáreas de superficie, pero que non teñen que ser nun couto redondo, poden ser en 2 ou 3 parcelas. Inicialmente era en couto redondo, pero viron que eso non funcionaba, e ahora flexibilizaron, non? E a Asociación Forestal de Galicia está ahora mismo promovendo 12 ou 15 agrupacións dese tipo. Pode ser o camiño, non? A verdade é que houve xa intentos anteriores, non? Cando o goberno bipartito foron as unidades de xestión forestal sostible, pero que se crearon moi poucas. Logo, xa co goberno do Partido Popular, a SOFOR, Sociedade de Fomento Forestal, que non chegaron a 20 tamén. É dicir, os experimentos anteriores non deron resultado. Oxalá que este o dé, non? Porque é unha gran eiva, non?
esa fragmentación da propiedade forestal. Bueno, le doy la palabra a Juan Lema e despois a Doval, que tiene a mano levantada. A ver, bueno, primeiro que me gustou moito a introducción, esta visión histórica. Eu lembro nos anos 60 que había como sendo refractarios o que lle chamaba o plan de reforestación, ¿no? O Piñeiro naquel momento. Había campañas en contra... pero sí, o que é curioso é que realmente o que estabas comentando, a paisaxe de Galicia non ten nada que ver co que había aí 200 anos, unha cousa moi curiosa, ¿no? A mí gustoume moito. Eu quería pasar ahora, porque claro, aquí hai tres aspectos. Unha é a superficie, a outra é a produción e outra sería a productividade. Entón, facendo así 4 números, vexo que o eucalipto, según estás comentando, tendo en conta o corte e a superficie, máis ou menos sale 10 metros cúbicos por hectárea ano. E me gustaría saber se este número é alto, baixo? Moi baixo. Moi baixo, verdad? Entre 20 e 40 podríamos poñer. Exactamente. Dependendo da calidade do... Isto é un termo. É que estamos falando de superficie, cando deberíamos decir, se estas hectáreas estiveran ben traballadas, pues probablemente en vez de 10 metros cúbicos podían dar 20, 30 ou 40. Sí, sí. Por lo tanto, cando estamos falando de unha limitación de superficie, eu creo que é un erro. O que deberíamos falar é limitación ao revés, aumento de productividade da superficie que temos. Sí. A segunda reflexión é que, claro, cando falamos coas coníferas, a productividade 8,5 metros cúbicos hectárea ano, que é casi a mesma que a de antes. Sí. 10 e 8,5. Sin embargo, tardan máis en medrar a conífera que... Sí. O 8,5 pues, pode estar ben como media para o pino-pináster, o radiáceo pues, pode andar polo doble tranquilamente. Sí. Claro, pero o que quero decir é que a productividade, así medido así, do piñeiro, non ten moito que ver coa velocidade de crecemento. Porque se é máis lento crecendo e resulta que produce prácticamente o mesmo que o eucalipto, e que o eucalipto está mal traballado. Sí. Mal traballado. E a terceira, que xa me rompe completamente, claro, temos prácticamente un 40% da superficie de Galicia dedicada a frondosas que non producen nada. Produce 0,3 metros cúbicos por hectárea. Eu me pregunto, se hai esas hectáreas, o sea, se fixéramos as contas, nos indicaría que un eucalipto crece 30 veces máis rápido que unha frondosa, e non é verdade isto. Exactamente. Entón, a pregunta é, esa madeira que crece na superficie das frondosas, que pasa con ela? Porque se non se corta, que pasa con ela? Donde está? Bueno... Porque ou está medrando moitísimo, ali temos bosques tremendos, ou senón eu non entendo, porque que hai tendo para producir prácticamente nada, 0,3 metros cúbicos por hectárea ano. Claro, que neses 600.000 hectáreas de frondosas hai moita superficie que non ten árbores productivas, ¿no? Que son árbores pequeniñas. Un monte que ardeu hai 4 ou 5 anos, e que, bueno, que ali se foron instalando uns carballos e uns bidueiros, pero que son como unha matogueira de carballos de bidueiro. Hai moita superficie así, que non computa a hora de aportar metros cúbicos de madeira. Eso aporta superficie, porque, bueno... Claro, pero que a mí, o sea, aportar... Estamos na mesma. A mí aportar superficie non me di nada. A mí o que me di é o monte, porque aquí dá a impresión de que o monte está un pouco a monte, non? Aquí... Moi a monte. Moi a monte. Tantísimos palpiteros que comentabas antes, pero claro, isto... A mí, desde logo, me parece que... Claro, pero é que, Juan, se ti computas os metros cúbicos que se porten de madeira, pois a mellor en menos de 50 hectáreas, non? E iso computas por as 600 hectáreas que aparecen de superficie, entonces, claro, salen uns crecementos ridículos, non? Pero que non se corta madeira nos 600 hectáreas que hai de superficie. As 600.000, claro. Xa, pero se non se corta, onde está? Non, é que non hai. Bueno, pero vamos a ver. Están as cabras. Pero medrará ali algo. No. Sí, claro. Pero estarán así porque non seguirán medrando co tempo. Bueno, chega un momento, tú ponte na situación dun
monte que arde, non? E nos arredores, pois, hai uns bidoeiros. O é moi colonizador, depois de incendio, coloniza aquilo, convirtese nun prado de bidoeiros. E crecen tan xuntos, que eso quedase... Depois, co tempo, a mellor, pois, algúns dominan e acaban, pero ao cabo de anos, non? De entrada, tes unha superficie que no inventario forestal continuo a computan como superficie de frondosas, pero eso, desde o punto de vista madeirable, non é nada, durante moitos anos, se algún día chega a ser madeirable. Me gustaría saber, na mesma liña desta productividade, aquí hai algunhas superficies, algunhas plantacións que son das propias empresas, que teñen montes. Entón, a productividade desas montes explotados industrialmente é superior á media ou é similar? Mira, por exemplo, en eucalipto, Ence ten un clon que medra moito, que os que plantan dicen que é unha ruína porque medra tanto que o vento lle los tira todo e arranca lle los e tal, pero bueno. Entón, Ence si fai silvicultura clonal, non? O cal é un peligro tamén, non? Porque hai moi pouca diversidade xenética e iso de cara a problemas de pragas e enfermedades é moi perigoso, non? Pero sí, Ence fai outra... Esniace, creo que se chamaba, en terra de Torrelavega, que conseguiu ese clon de nítens que rebrota de cepa, non? Pero claro... Tiene un centro de la empresa, un centro de investigación cerca de Lisboa impresionante, de mejora de... ¿Cuál dices? No sé cuál. Navigator era solamente. Sí. Navigator tiene un... Sí, porque... Pero as industrias traballan por mellorar a súa materia prima, non? E iso que tu apuntabas de que coa superficie que temos de eucalipto, 400.000 hectáreas de eucalipto, pois poderíamos producir o doble ou triple de madeira de eucalipto. De momento estimase simplemente que se podería incrementar eses 5 e pico metros cúbicos de madeira de eucalipto, que se podían incrementar tranquilamente nun 20-25% sin comprometer o futuro das masas actuais. É dicir, que estamos cortando moi por debaixo das posibilidades de corta xa actuais. É dicir que un 20-25% significaría unha cantidade importante, non? Pero, ademais, se utilizáramos unha planta mellorada, poñer eucalipto nos sitios onde realmente vai, e non poñelo ás veces nos pedregales que nos decía Juan Ramón hai un momento, que a veces se fai, non? Inda que poida medrar aí, pero claro, a produción non é a mesma que se ten un suelo un pouco máis decente, non? E logo, se se aplicara a silvicultura adecuada e os tratamentos contra plagas e enfermedades, poderíase, que a superficie que temos de eucalipto, poderíanse abastecer todas as industrias que temos, e incluso Altis, se se chega a implantar, sin ningún problema. Claro, por eso quería rematar ali que o balance que fixeche do eucalipto, que me parece moi interesante, é un balance que non é un balance fixo, é un balance da situación actual. É un balance da situación actual que pode ser completamente diferente, simplemente que se explote mellor o monte. Sí, claro, sin dúbida, sin dúbida. Para que, con eses datos que ti salían aí, ainda que das frondosas, pois, bueno, é máis cuestionable, pero de frondosas, por exemplo, poñendo o carballo, bueno, pois pode chegar a ben unha boa xenética, é moi importante, claro, a calidade da planta, non? A natureza custa yo mesmo facer medrar unha planta boa con unha planta de mala calidade, non? Cunha boa xenética, nun bo terreo, un terreo apropiado, e cos tratamentos culturais e silvícolas apropiados, pois podes chegar a ter tranquilamente 5 ou máis metros cúbicos por hectárea, e dicir, ali hai un cero con algo, non? O pino-pinaste pode chegar a 10-12, o radiata pode chegar a 15-20 metros cúbicos. O eucalipto hai experiencias en Galicia hasta 40 metros cúbicos por hectárea. Estamos baixando, estamos con productividades ridículas. Pero eso por qué? Porque non se... Claro, porque a natureza vai dando boamente, non? Pero por eso a mí me chama a atención que, digamos, o debate este na superficie. Claro. Porque a superficie incluso sobra. É dicir, podíamos reducir superficie e aumentar a producción. Sin duda. En la gestión de la administración pública, tanto como de ordenación como de mejora de tal, lo que dice Antonio, que ahora empezar aquí a hacer un plan de mejora de un roble, bueno, que no lo quiere nadie. Tienes que traerte robles mejorados de fuera y hacer los estudios de procedencia, saber si se adapta, si no se adapta y tal. Hay el paseo ese que baja por farmacia. Son robles americanos. No veis un robo gallego con el porte que tienen esos robles.
¿Por qué están ahí? Están de adorno y no están en un monte produciendo lo que sea. Nosotros hemos trabajado con otro tipo de árboles americanos porque había una empresa en Madrid que quería introducirlos aquí. Y teníamos algunos que tenían un mayor crecimiento todavía que el roble americano. No recuerdo ya el nombre porque me jubilé hace muchos años. Pero quiero decir, la administración es la que tiene que decir la superficie de eucalipto, las zonas de eucalipto y ya está. Le guste al paisano que tiene pino y que está jodido porque ahora no puede plantar eucalipto, no, porque tenemos que ser racionales. Todos los países más desarrollados son las administraciones los que manejan el sector forestal. Y después las empresas privadas son las que a veces están introduciendo mediante la biotecnología pues variedades que seleccionen más rápidas. Hay dos empresas biotecnológicas en Estados Unidos y en Canadá que producen, andan por los 10 o 12 millones de coníferas al año produciendo. Son de programas de mejora muy acelerados. Muy voy a contar una anécdota, ¿no?, en relación con eso, ¿no?, que explica un poco el por qué el monte gallego está como está, ¿no? Aparte de la estructura de la propiedad y todo eso, que son... Hace ya años, de una conferencia allí en nuestra escuela, en Lugo, José Manuel Silva, que no sé si lo conocéis, es un ingeniero agrónomo de... No Silva Pando, es un ingeniero agrónomo de Chantada, que fue director general en la Unión Europea de Medio Ambiente, y tuvo varios cargos. Y entonces estábamos hablando pues de estos temas, ¿no?, de si la propiedad, que si tal, y si el monte está abandonado, agrupar los propietarios. Y entonces comentó, dijo, bueno, una vez, hablando yo con Manuel Fraga, cuando era el presidente de la Xunta de Galicia, le saqué este tema. Dijo, pero ¿cómo no hacéis algo de ordenación del territorio forestal y de buscar medidas, ¿no?, para que la gente se agrupe, para superar ese minifundio, que las hay? Parece que Fraga le dijo, mire, yo estoy aquí para ganar elecciones. Pues claro, si te metes con los 405.000 familias propietarias, que cada una tendrá 2 o 3 votantes, y los descontentas, pues claro, el ordenar el territorio va a quedar gente descontenta, ¿no? Ya sabéis cómo somos aquí, apegados al terruño mío, tal, a mí esto no me lo toques, este es mejor que el tuyo. Y en parte, yo creo que en parte la razón es esa. Que oye, que meterse... Hombre, cada vez será más fácil porque cada vez la gente está más desentendida del rural. Le voy a dar la palabra a Jesús Doval, que está ahí bastante tiempo esperando. Jesús. Hola, boa tarde, gracias. Sí, bueno, a miña pregunta está relacionada con isto que se estuvo falando agora a última hora. Claro, eu tiña a dúbida cando se plantexou as plantacións de árboles de gran porte en Francia, Alemania, con alta productividade, quen xestionaba esas... bueno, si as propiedades onde estaban esos árboles eran de particulares, eran de bueno, propiedade pública, e quen xestiona pois esa quen fai a xestión desas propiedades, desas plantacións, non? E se de algún xeito, claro, eso se podería trasladar aquí, porque ao final, sí, non é cuestión de que a administración tome as terras dos propietarios e faga con elas o que queira, senón, o mellor, un pago de unha especie de alquiler pode convencer a moitos desos propietarios, porque ao final están sacando pois un pequeno partido desas terras que ao mellor poderían sacar esas terras ben xestionadas, daban para que os propietarios obtiveran os mesmos ingresos e ademais para pagar todas esas tarefas de mantemento e de explotación axeitada desos recursos. Non sei como ve isto que comento. Entendí muy bien. ¿Puedo contestar yo? Sí, sí. A ver, yo estuve trabajando un año en un distrito forestal alemán, que se lo comentaba antes aquí a los compañeros de mesa, y que gestionan
un área determinada de superficie de un lander. Y gestionan los montes privados también. Es decir, el propietario no puede gestionar la especie que va a plantar en un momento determinado, o las cortas, o los rareos y todas esas cosas, sino que es el servicio del distrito forestal el que se encarga de todo. Y al señor se le plantea, pues por la calidad del suelo que tenemos aquí en tu parcela, la pluviosidad, el tipo de suelo, el tipo de vientos dominantes y tal, te dice, es esta especie. Y se tiene que callar. El señor se tiene que callar. Porque es lo que está en la legislación. Pero ¿cuántos años? Yo te estoy hablando del año 76, que estuve allí viviendo, en el 76. O sea, chover de caray. Implantar una cosa tan especial aquí en España, ya no digo en Galicia, en España, pues no sé si habrá en alguna autonomía que hagan algo parecido o una cosa así. O sea que poder se puede, lo que pasa es que retomarlo ahora y decirle a un paisano, no, tú ni pino ni eucalipto, tú abedul, por ejemplo, en caso de que fuera necesario. Pero vamos a ver, o tema é a rentabilidade final. Al señor lle importa moi pouco que se xa piñeiro ou abedul. A meneiro non lle importa. O que tema son euros por hectárea. Sí, pero non... Claro, resulta que aquí non está recibindo nada. Os que teñen as frondosas están recibindo cero. Isto non é nada. É dicir, isto é mellor producir o que sexa que producir nada. Pero, Juan... Entón, eu entendo que isto non é unha... El problema es que no tienes sistemas de gestión para estas cosas. No tienes técnicos, no tienes voluntad política para gestionarlo. Y que si somos a novena región productiva de producción forestal de Europa, pues será la segunda. A pesar de todo eso, sí. Es una barbaridad. Si podíamos multiplicar por dos. Yo tengo también un ejemplo de uno de los proyectos europeos en los que estuvimos, que éramos 8 países, y nos fuimos a Suecia a tener una reunión y allí venimos con un clon de abedul. Teníamos el mismo clon, los 8 grupos de trabajo y teníamos que hacer el seguimiento durante 3 años del crecimiento en parcela. Venía in vitro, el clon venía in vitro, no veníamos con el árbol al hombro, venía in vitro. Lo multiplicamos y tal. Y empezamos a dar datos. El segundo año, a mí me dijeron que a ver qué pasaba aquí, porque era el que tenía el crecimiento más alto de toda Europa. Incluyendo, o sea, los más cercanos que teníamos eran unos irlandeses y unos ingleses. Pero claro, la gestora del proyecto me llama y me dice, oye, tienes que dar algún dato más porque ese crecimiento no es muy normal, porque se creían que esto era un país de sol y sequía y de tal. Entonces tuvimos que darle el tipo de suelo, lo que había llovido en los años, las estadísticas, vamos, que teníamos ahí. Los abedules están en la parcela del CSIC, no sé dónde están, ahí atrás, los que están pegados a la biblioteca, que cuando yo me jubilé me dijeron, ¿qué hacemos con estos abedules? El problema, porque los de derecho querían cargarse los abedules porque le iban a ir encima de ellos. Quiero decir que el potencial que tiene Galicia en este ejemplo, en este caso concreto, es del abedul, pero que desde Finlandia hasta aquí, hasta Portugal, que yo creo que Portugal tenía menos crecimiento que nosotros, y un suelo que no era nada, el suelo de la parcela que teníamos aquí en el Consejo. O sea que... Bueno, ya para ir rematando, ya paso aquí los últimos comentarios de algún asistente que dice, te pregunta sobre el cultivo de castaños, si es económicamente importante ahora. El castaño, supongo que se refiere a una plantación nueva de castaño. En Galicia tenemos, en la parte oriental de Galicia, pues todavía se conservan soutos de castiñeiros centenarios, antiguos, que teñen
que normalmente están bastante abandonados, que non se fan os tratamentos culturais axeitados para mantelos en boa produción. E teñen unha produción media de entre 1.000 e 2.000 kilos de castañas por hectárea, variable, lóxicamente, coa climatoloxía, meteoroloxía do ano, non? Pero as plantacións novas de castiñeiro nun terreo apropiado, con variedades das que teñen unha boa saída no mercado, que normalmente son variedades de calibre grande, que pelen ben e que estén pouco tabicadas, aplicando os tratamentos culturais que requiren, que en algún caso en Portugal, por exemplo, hai plantacións de castiñeiro novas que teñen hasta rego por goteo, non? E entón poden chegar a acadarse producións por orde de 5.000 kilos de castaña por hectárea. 5.000 kilos de castaña por hectárea, se lle poñemos un precio de 2 euros, en Portugal chegan a vender castañas a 4 euros o kilo, non? Que para non ser algo, non sei se chega a 1 euro, euro e medio, nas dos outros vellos, pois xa é moito, non? A 2 euros por kilo, pois son 10.000 euros por hectárea, non? Se lle descontas 5.000, que me parece moito descontar por mantemento, traballos e todo eso, pero che quedan 5.000 por hectárea, que non hai outro, moi poucos cultivos, non? Non sei se o viñedo de Ribeira do Douro, por aí che dá unha rentabilidade dese tipo, 5.000 euros por hectárea. Ahora, é certo que o castiñeiro tamén ten moitos problemas sanitarios, non? Que hai que estar encima. Pero, bueno, como alternativa, claro, o castiñeiro tampouco vai en todos os montes, non? Pero donde vai é unha alternativa das mellores no eido agroforestal e pecuario, non? Coren está haciendo plantaciones para hacer recolecciones mecanizadas o algo así. Bueno, Nuevas plantaciones. Mecanizadas con las máquinas que hay. Sí, para que puedan meterse las máquinas por medio. El problema de la recolección mecanizada con máquinas es que solamente se puede hacer en terrenos llanos o casi llanos, ¿no? En el Courel, por ejemplo, imposible. Hay otras, me hablaron el otro día de una asociación de productores de castaño que ponen redes para que caigan en las redes, porque ya no solamente es facilitar la recolección, es que cuando caen al suelo, si están en el suelo unos días, les entra el gusano, el verme que la... Bueno, pues fue muy interesante todo este debate, muy ameno. Entonces ya damos por concluido. Muchas gracias, Antonio, muchas gracias a todos los asistentes, a los panelistas, a los que no son panelistas, algunos ya se desconectaron, pero bien todo. Y nada, pues nada, hasta el próximo martes de la Academia, que os recuerdo que es el día 3 de junio, a las 6:30.